O Colexio de Sestelo Baión contará cun novo espazo multifuncional para as actividades deportivas de Lecer. Trátase dunha construción a dobre altura onde se poderá desenvolver a práctica deportiva ao tempo que se crea unha zona multidisciplinar. Esta mañá presentou o proxecto no propio colexio o conselleiro de Educación. Apuntou que o previsto inicialmente non se puido levar a cabo por cuestións técnicas do terreo, polo que a Xunta decidiu buscar unha alternativa. Pois dunha serie de axustes técnicos se plantexa unha solución que enlaza xúntase perfectamente co edificio feito e se fai unha trasladación, unha ampliación do edificio preconstruído, que xa está construído, e se vai ganar unha superficie en dúas alturas de 400 metros de patio cuberto, de superficie de pista cuberta, e abaixo tamén un espacio de máis de 4 metros que pode funcionar como un espacio multiusos e para diferentes actividades. Para esta actuación investiránse preto de 675.000 euros e está previsto que a obra se realice no vindeiro 2025. Estamos a falar dun investimento de 670.000 euros, que saldrán xa de xeito inmediato a licitación. A idea é que aproximadamente entre os tempos de tramitación administrativa e os tempos de execución da obra se tarda aproximadamente un ano en ter isto rematado. Uns traballos que en principio serán compatibles coa actividade docente. É moi habitual que se fagan obras nos centros educativos e que se compatibilice os traballos, sobre todo na seguridade. É fundamental que haya unha seguridade no desenvolvemento dos mesmos, e que se fagan as cousas ben, obviamente. Ao mesmo tempo, unha vez posto en marcha o novo espazo, procederase á renaturalización desta pista, que nestes momentos ten risco de afundir e onde a rapazada xa non pode acceder. O plan é afianzar o terreo e convertelo en zona verde.